Hola chicos, como estades? Que tal estades na casa? Contadme. A ver, que vos parece se hoxe estiramos un pouquiño para estar mellor e con máis enerxía e que non nos doean nin os brazos, nin as pernas, nin o corpo, vale? Vamos a empezar estirando o cuello, vale? Levamos a cabeza hacia abaixo. Respiramos polo nariz e botamos para fora o aire polo nariz. Non nos olvidemos. A ver. Vamos a intentar que o aire nos chegue para facer todo o recorrido. E cando cheguemos aquí, botamos o aire. E cando cheguemos aquí, collemos aire. Botamos. Collemos. Botamos. Moi ben. Agora vamos a estirar os brazos de espalda para atrás. Collemos aire. Botamos o aire para fora. Sempre polo nariz. E agora, para adiante. Agora, estiramos os brazos para arriba, collemos unha muñeca cunha man, e sen facer presión na cabeza, e estiramos. E temos que estirar toda esta parte. Non nos olvidamos de respirar. Sempre polo nariz. Agora, a outra. Collemos e non nos podemos olvidar de respirar. Temos que estirar todo isto. Moi ben. Agora botamos así, agarramos as mans e empuxamos para diante. Encorvamos a espalda. E agora facemos ao revés. Agarramos as manos detrás e estiramos o peito. Moi ben.
facemos círculos, como se tivésemos un lápiz na cadeira e vamos facendo círculos hacia un lado, todo o amplio que podamos. E hacia o outro. Agora vou me poñer así para que me vexades ben. Estiramos todo esto hacia arriba. Collemos aire polo nariz. E cando vayamos botar para fora, facemos unha torsión. Os ombros abaixo. E non nos olvidamos de respirar. E agora, hacia o outro lado. Agora respiramos e vamos andando hacia adiante todo o que poidamos. Cando cheguemos hacia onde cheguemos, baixamos a cabeza. Agora fixámonos ben como temos colocadas as pernas e a que teñamos por riba, poñémola por baixo. E volvemos a facer o mismo. Estiramos, collemos aire e botamos o aire mentre imos abaixo todo o lexos que podamos. Levantámonos e agora vamos facer outro estiramiento para estirar as pernas. Poñémonos de rodillas e acostámonos para atrás e levantamos o cu todo o que poidamos. E non nos olvidemos de respirar. Moi ben. Agora vamos facer o seguinte. Acordadesvos como se poñía o gato. Pois poñémonos como o gato e agora vamos a facer un estiramiento.
Andamos cas mans, co cu pa fora todo o que poidamos, andamos cas mans todo o que podamos pa diante e baixamos o peito todo o que poidamos ao chan. E non nos olvidamos de respirar. Non nos esquecemos. Hai que mirar para o chan. Apoiamos a frente no chan. E agora facemos o revés. Apoiamos o cu nos pés, poñemos as mans todo atrás que poidamos, agarramos as mans frente ao chan e respiramos. Non nos esquecemos, polo nariz sempre. Moi ben, chicos, e agora para rematar vamos volver a estirar un pouquinho o cuello. Poñemos as mans detrás da cabeza e sen facer forza, solo co peso das mans, baixamos. Xiramos a cabeza hacia un lado e outra vez co peso das mans, sen facer forza. E non nos esquecemos de respirar polo nariz. Ao outro lado. Moi ben, e agora vamos dar un masaxiño na espalda e xa rematamos. Acostámonos no chan, poñemos as pernas hacia o peito, agarramos así e vamos de un lado ao outro. Cerramos os ollos. Moi ben, chicos, pois esto foi todo por hoxe. Ata outro día.